A Deputación reivindicou en Noia o papel das mulleres na pesca e no marisqueo. González Formoso destacou que as mulleres representan o 42% do sector na provincia. O Coliseo Noela foi o lugar escollido pola Deputación da Coruña e a Asociación Amupesca para celebrar o Día Internacional da Muller no sector marítimo. O presidente do ente provincial, Valentín González Formoso, afirmou que a provincia non se entende sen as lonxas, as conserveiras, as redeiras ou as mariscadoras, polo que puxo en valor o papel feminino no sector. Veño a escoitalas, a aprender e a dicir, en nome da Deputación da Coruña, que o que lle pasa ao mar tamén nos afecta aos que non vivimos ao pé da ría. Porque nesta provincia non se entende sen o mar, sen as lonxas, sen as conserveiras, sen as redeiras, sen as bateeiras, sen as mariscadoras, sen todas esas mulleres que durante anos sostiveron e sosteñen unha parte esencial da nosa economía e moitas veces recibiron menos visibilidade e reconocemento do que merecían. Por iso tamén ten sentido que por primeira vez celebremos o Día das Mulleres no sector do mar que fagamos aquí, Noia. O presidente da Deputación destacou o peso que ten o marisqueo na vila de Noia, ademais da importancia da pesca para os concellos da comarca. Trátase ademais dun oficio do que viven miles de familias en toda a provincia e no que as mulleres son esenciais. Hoxe queremos reivindicar a esas mulleres, as que tiveron sempre, aínda que o seu papel non sempre fora visible para a sociedade. As mulleres que cosen redes, que clasifican peixe, que traballan na conserva, van á ameixa ou ao berberecho, as bateiras, as que traballan cada día nas lonxas, nas confrarías ou nas propias empresas do mar. Grazas ao mapa de mulleres da pesca, que hai un par de anos impulsamos dende a Deputación coa colaboración de Amupesca, hoxe temos unha fotografía nítida desa realidade. Sabemos que sodes máis de 6.000 mulleres as que traballades na cadea de valor da pesca na provincia da Coruña e representades ao redor do 42% do sector. E apuntou que en segmentos como o marisqueo ou o redeiro a presenza da muller é superior ao 90%. Que se necesita máis presenza nas cofradías. É unha anomalía. E, evidentemente, esas voces que se alzan, que veñen aquí a protestar ou que veñen aquí a denunciar unha situación que é moi difícil de soster cando a túa familia depende no día a día do teu traballo e non hai ingresos, ten que ter a capacidade de facelo tamén directamente dentro das cofradías. Ter unha representatividade que seña proporcional como mínimo á presenza da muller no sector do mar. Sin duda alguna, estou totalmente de acordo. É unha anomalía histórica. González Formoso non eludiu a realidade do sector e amosou a súa preocupación, ademais de rexeitar o plan da Xunta en forma de convenios para intentar rexenerar os bancos marisqueiros. Ao longo da gala, recoñeceuse a 3 mulleres pola súa trayectoria no mundo do mar. Unha delas foi Dolores Gómez Ordóñez, fundadora de Mulleres Salgadas. Estou moi orgullosa de ser unha bateeira de Rianxo e, desde logo, quero decir tamén que estamos atravesando no sector pesqueiro uns momentos moi difíciles. Nas bateas vai mal no sentido de que levamos moi uns anos con un declive de produción moi grande, levamos este ano pasado tempo de toxinas, véndese menos peixe, véndese menos marisco, estamos arrastrando un montón de problemas. En canto ao resto do sector do mar, a verdad que temos que todos xuntos afrontar os problemas porque temos moito. A noiesa Mercedes Silva Totaquequi recibiu tamén un galardón neste acto. Na súa intervención, a mariscadora reclamou apoio e cuidado a un sector moi importante para moitas familias que ven perigo o seu futuro pola falta de recursos e tamén pola contaminación. Recibir este premio nun día como hoxe pois é moi importante e a verdad é que me emociona bastante. Para empezar, quero dicir que este premio pois non é só o meu, sino de todas as mulleres que pertenecemos a este sector, pero tamén das que o foron, porque moitas delas sostuveron a economía familiar, como falaron as miñas compañeiras aquí, durante moitísimas generacións, traballando neste sector e que foron bastante invisibilizadas. Este premio, pois, tamén é voso. Por outro lado, cando comparto nas miñas redes sociales que para min o mar é unha segunda casa, é porque así o sinto. Hai veces que cando falo de que eu quero ser o relevo generacional, pois a xente bota as mans á cabeza. E a min, a verdade é que me fai bastante gracia, porque o que eles non saben é o feliz que me fai poder dedicarme a isto. Tamén foi recoñecida a vicepatroa da Confraría de Camariñas, Amalia González, que recibiu moi emocionada o seu premio.
chamado Camariñas, capital do Encaixe. Loitadora como todas as mulleres nas que a economía da súa casa dentro do océano. Que non teño medo a dar un paso ao fronte e pelexar polo que considero xusto e que na medida das miñas posibilidades defendo e dou voz e voto ao sector que represento nas distintas organizacións nas que teño a responsabilidade de participar. Como moitas sabedes, ademais de ser vicepatrona maior de Camariñas, son vogal no Comité Ejecutivo da Federación Provincial e da Coruña e da Federación Gallega de Cofradías. Formoso pechou o acto cunha mensaxe clara, garantindo o apoio ao sector, a súa defensa, o compromiso coa ría e exixindo solucións, mensaxe a que se sumou o alcalde de Noia, Francisco Pérez.